buenos días a todos, gracias por la invitación, evidentemente a Fundación. Entón, bueno, vamos a dar unha exposición do que é Valdeorras, do que é o tema da viticultura en Valdeorras, e tamén, bueno, cando falaba con Cristina, intentar reflexionar tamén co que pasou, non? Co entorno que nos moveu, que tamén que nos trae hasta aquí, non? Esta reflexión dos montes, esta reflexión de monte e viticultura que estamos aquí, sobre todo, moi achegados, vale? Entón, vou me levantar. Sí. E vou a facer a presentación desde aquí, vale? Entón, bueno, unha parte importante que debemos conocer, o que sabemos xa todos, posiblemente, é que a historia de Valdeorras está ligada á viticultura, non? Isto é importante, por lo tanto, sobre todo para o coñecemento de onde vimos, hacia onde vamos, é algo que temos que reflexionar moi a menudo, non? Bueno, estes datos hai que darlle gracias a Cristina da Torre, que foi que nos proporcionou, que traballou parte conmigo en toda esta historia, entón, bueno, pois é importante. Reflexar, bueno, pois un dos primeiros libros, e sobre todo o que temos coñecemento destes datos, é que, bueno, no ano 1879 ocupábamos 3.000 hectáreas en Valdeorras. 3.000 hectáreas é unha cantidade moi importante, non, para o que era a economía posiblemente naquele momento, non? Por lo tanto, bueno, pues, estamos falando que a día de hoxe estamos no Consello de Valdeorras sobre 1.200 inscritas dentro da DO, que pode haber fora da DO, pues ahora mismo tal como está abandonándose, pues igual 200, 300, o sea, hemos perdido un potencial enorme de viticultura, sobre todo, bueno, de cultivo da vid, de cultivo dese monte que chegaba hasta onde estaba a vid, non? Por lo tanto, bueno, pues esa é unha reflexión importante. Evidentemente, foi motivada por diferentes cousas, non? O sea, hai uns cambios estruturais, uns cambios generacionais, hai uns cambios de hábitos de consumo importantes que fan, bueno, que todo isto vai evolucionando, vale? Pero, bueno, eu pensei que isto era importante saber onde estábamos e onde vimos para saber iso, hasta onde estamos, onde chegamos. Entón, bueno, pues, como vedes tamén outras referencias, non? No ano 1965-60, 3.900 hectáreas, 4.500 hectáreas, 22 millóns de litros que se elaboraban en Valdeorras. Isto, a día de hoxe, estamos facendo 6 millóns de litros aproximadamente, 8 millóns de kilos, non? Entón, bueno, pues aquí hai unha pérdida importante de potencial enolóxico, perdón. Bueno, pues isto xa é posiblemente difícil de recuperar, non? Aunque parece unhas cantidades importantes, non? En cuanto a estes datos, sale unha media de 5.000 litros, 6.000 litros por hectárea, 7.000, 8.000 kilos de producción, que é prácticamente no que estamos movendo, non? Entón, bueno, pues estes datos é sobre todo importante, fixadevos nese ano 1971, o 90% dos blancos era Palomino Jerez e o 80% era Garnacha Tindureira, non? Entón, claro, ese era o panorama que se presentou despois de a filoxera, non? Eso devastou todo prácticamente o viñedo de Valdeorras e parte de Europa. Entón, o que se fixo foi traer variedades productivas, que era o que se demandaba naquele momento, non? Entón, claro, este hábito que se consideraba o viño como alimento está cambiando o paradigma, non? Isto falaremos posiblemente despois, porque hoxe día unha noticia que, bueno, xa sabemos que están salindo continuamente, nós, bueno, porque estamos conectados con todo o mundo vitivinícola, que estamos descendendo a día de hoxe. En xaneiro do 2026, os datos son que descendimos o consumo un 20%, co cual, bueno, pues iso é tamén un motivo de reflexión para todos, non? Eso significa, hai que consumir viño, e viño de calidad e viño de Valdeorras, evidentemente. Vale. Entón, bueno, pois estes son unhas fotos históricas, non? Que se fixeron aquí en Valdeorras e, por lo tanto, xa tiene a letra. Bueno, non pasa nada. Vamos rápido, que temos pouco tempo. Entón, bueno, xa vislumbrade, non? Se perfila onde estaba a viticultura de Valdeorras, non? O sea, o que estamos ahora mismo en esas zonas de montaña, eso prácticamente todo desapareceu. Desapareceu pola dificultade de cultivo, porque se abandonan os pueblos, evidentemente, entonces xa todos os costes de producción, que non vamos a falar deso porque a día de hoxe isto está dunha maneira prácticamente imposible, facía que, bueno, pues todo eso se cultivara. Si se cultivaba, existiría un monte na parte de arriba, pero os incendios tendríamos unha franxa superior para que isto non chegara tan abaixo como chegou este ano, non? Entón, bueno, pues vedes esa foto antigua, o que sería na actualidade prácticamente, por lo tanto, bueno, pues hai un cambio importante no que é o cultivo de viñedo. Entonces, estes datos presentábamos onte, temos unha comisión de vitivinicultura no Consello Regulador. Por qué? Porque, bueno, estamos sempre pensando, recollendo datos e falando desto, non? Estamos moi activos porque tens que estar a 100% sobre o que pasa, que deixa de pasar. Entón, temos todos a sensación de que aquí a viticultura está reflorecendo, que hai unha cantidad, o sea, de viñedos
de la leche, porque se ven en zonas donde estaban un pouco abandonadas, evidentemente, ves desmontes, cada vez que pasas por un camiño aparece unha viña nova, e dices, isto non sei onde vamos a ir. Pois fixadevos, non, un histórico de superficie, non, desde o 2003 hasta o 26. Nos movemos nas mismas hectáreas, prácticamente. Estamos entre as 1.100 e pico, 1.200, 1.250, porque isto é un censo vivo, non? Hoxe estamos un período que te podes apuntar ao Consello Regulador, as viñas novas plantacións, esas plantacións que entran novas, e, polo tanto, eso, parece que hai un movimento pois moi amplio, non? Entón, iso xenera pois certa desconfianza. Dios, quanto a ver se vamos pasarnos de frenada, cuidado, se toda esa reflexión está encima da mesa hasta onte, polo momento, non? E, con estes datos, quedamos claros todos, dice, non estamos subindo a superficie vitícola, o que estamos facendo é reestructurando e recuperando as zonas antiguas que se están indo ou se abandonaron por diferentes motivos. Bueno, xa sabedes, non, que aquí a mão de obra é cada vez máis difícil e, polo tanto, é outra das complicacións que temos dentro do mundo da viticultura e o resto de actividades que estamos a fazer. Pero, bueno, isto nos dá un exemplo claro. Fixademos, por tanto, outro histórico de producións. Claro, que cando estamos falando de actividade, como se falaba antes da actividade do monte, isto tiene que repercutir no bolsillo do productor, no bolsillo do elaborador, senón non vale para nada. Todo moi bonito, precioso, recuperamos as variedades ancestrales, que hai viticultores donde los tintos, la mencía, el blanceado, el caíño, el espadeiro, venga, va, vamos a apostar. Despois, se non se vende e non se consume, isto non fai que as explotacións sean rentables, e, polo tanto, se non son rentables, desaparecen, como desapareceu toda esa cantidad de superficie de viñedo. Por qué? Porque hubo un cambio de forma de consumir o viño. O sea, se pasou dun viño alimenticio, dun viño onde se consumían 2-3 litros casi por día e por cabeza, a pasar a media botella a semana. Entonces, isto, evidentemente, pode traer un freno ao que a expansión da viticultura, unha expansión de zonas productoras, e, ademais, bueno, pues, un problema de futuro que hai que plantexarse, como vai o consumo e por qué. Vale, pero, bueno, se vos fixades aí, non, prácticamente históricos, donde o tema da viticultura tamén está moi relacionado, como falades antes, coa climatoloxía, claro está. Entonces, realmente colleitas e estabilidade de colleitas, hai moi poucos anos que as temos. Por qué? Ataques de mildio, granizadas, xeadas, etc. Todo iso que está acompañando sempre o cultivo da vid, pois iso xenera todos estes picos. E, polo tanto, isto que significa? Bueno, porque, ao final, tampouco, se non tes materia prima suficiente, non podes abastecer os mercados, non podes atacar novos mercados donde, ao final, bueno, pois iso xenera ingresos superiores, claro. A nos gusta consumir viño a todos en Valdeorras, e, bueno, se estamos falando de precios a veces duros e difíciles para tomar unha copa de viño, pero é o que queda, é o que hai. Posiblemente, isto é generado por os costes de produción, pero generamos aquí. Que pasa? Que cando exportamos, o sea, é cando hai moito máis beneficios. Entón, claro, tamén é verdade. Se non tes materia prima, non podes sair a demostrar o potencial. Que é que nos decían sempre a nosotros. A nós, dices, oi, tedes moi bons viños, pero non podes chegar a ningún sitio, polo tanto, quedamos e diluímonos. Daí, tamén un pouco esta expansión da viticultura e, sobre todo, a recuperación de viñedo. Se vos fixades, a partir do ano 19, é cando empezamos, sobre todo, a recuperar, o que se vayan igualando as producións de mencía con tinto. Entón, esta é outra das realidades que tuvemos. No ano 2000, aproximadamente, se empeza, xa sabedes, a recuperación do viñedo de Valdeorras no 1974, o proxecto Revival, pero hasta que eso se vai executando e que se visualiza, pasan uns cuantos anos. Entón, realmente hai un cambio destes de reestructuración de viñedo, cas axudas europeas que hai, para cambiar eso, a tipoloxía de variedade, de palomino, garnacha, a godello mencía. Pero, naquele momento, unhas asociaciones, que eran as máis potentes, Cobal, que temos por aquí un dos primeiros presidentes que estuvo ali, fixo esta recuperación. As primeiras variedades polas que se apostaba era pola mencía, fixaderos, non? E, polo tanto, o godello estaba un pouco por debaixo de todo isto. Era que éramos consumidores de viño tinto hasta fai 15 anos, prácticamente. Vale? Entón, isto, bueno, pues, fai que toda esa produción estén igualadas, excepto nos anos 19, que é cando empezamos a surgir, empezamos a producir máis, tamén debido a que hai esa reestructuración de viñedos, que pasan a ser cada vez máis maduras esas plantacións e producen moito máis, moito mellor, non? Por así dicirlo. Tamén coinciden os datos
a chegada de grandes produtores, a chegadas de bodegas importantes a Valdeorras apostando polos viños blancos de Valdeorras, e iso fai que todo isto se expanda dunha maneira moi importante. Vale? Entón, claro, todos estes análisis son de calado para saber hacia onde estamos e que futuro temos, non? Bueno, esta outra sería unha evolución dos últimos 10 anos, donde vedes, por exemplo, claro, isto cando víamos onte, dice, guau, como vamos disparados. Pero mirades os datos reais e al final estamos falando de 30, 40 hectáreas o ano. A verdade, hemos crecido paulatinamente, hemos crecido, como se chama ahora, sosteniblemente. Bueno, entón vamos atacando o mercado, claro, pero sabedes, bueno, o conflicto da variedade Godello e demás, que agora está a nivel nacional e mundial como locos, pero a Godello non é a variedade propia nostra de que podamos dicir solamente podemos utilizar nós, o sea, a variedade é exportable. E, polo tanto, temos unha competencia importante. Por lo tanto, o que decimos sempre desde o Consello Regulador e as bodegas é que tens que apostar por Valdeorras, viños de Valdeorras, ca variedade elaborada estrella que recuperamos para o planeta que foi aquí, que é a Godello. Pero o que está pasando, cando vamos por aí, vas a Madrid e pides, ponme un godellito, ponme non sei que, e te ponen cualquier outra cosa. Entón, eso, os primeiros en concienciarse desta situación sodes vos, para que sigamos apostando e sigamos dicindo que os viños tenen que ser con denominación de origen e que sale de aquí. E como salía na foto, o Godello é de Valdeorras, e iso é o importante. Vale. Pero, bueno, con que análisis que facíamos de futuro, estamos crecendo de forma sostenible, paulatina, e atacando os mercados, sobre todo, non abandonando a calidade, que é unha das cousas que temos que ter claras. Sin calidade non vamos a ningún sitio. Entón, bueno, como vedes, esta é outra moi parecida á gráfica, pero onde se ve que este realmente repunte é no ano 18-19, onde esa chegada de adegas externas, onde a costa é moi clara por viños blancos. Bien, entón, a día de hoxe, onde estamos? Que iso é, como vedes nos datos que aparecen en prensa e demais, o consumo está caendo o consumo de viño en xeral. Pero claro, isto se aportamos por variedades, o que está caendo é o consumo de viños tintos, e por lo tanto nos colleu no mellor momento, coa variedade Godello, con plantacións e viñas de 20-35 anos, que son onde están a madurez, onde os viños están respondendo con unha calidad excepcional, onde hai unha diferenciación. Entón, por lo tanto, iso fai que nos fixéramos ese cambio, e ese cambio non foi dramático, como está pasando en outros sitios, onde van a marchas forzadas. Por que? Porque hai que cambiar de tinto a blanco, e iso ainda se tarda, depende da maneira que o fagas. Entón, fixados, a día de hoxe, o Godello, a variedade Godello, depende, está aproximadamente no 62% do que é a produción total de Valdeorras. É un peso importantísimo. Seguimos mantendo tintos porque tamén se siguen consumindo, pero con unha caída total. E as hectáreas que esperamos nese período de 2016 a 2025, que se foron plantando, empezarán ahora mesmo algunhas a producir, esperamos unhas 141 hectáreas, que prácticamente non é nada en nivel xeral. Entón, ese crecimiento que temos é sostible, e sobre todo buscando as zonas principalmente de elaboración, de producción, onde a viticultura era unha viticultura de calidade. Un pouco rápido porque temos pouco tempo, entonces... Sí, non, vas moi ben. Vale, entonces, isto que se traduce, ao final, porque tú dices, vamos a plantar, vamos a producir, dice, pero hai que elaborar viño e hai que vendelo, porque unha das funcións esas son as principais. Entonces, este é o viño calificado, que nós ao final o verificamos, o que sale ao mercado, que vamos a otorgar as bodegas, as precintas, para que os poñan, e sabemos onde está o Godello, destacado por completo. O sea, casi chegamos aos 5 millóns de litros anuais, e non chegamos ao final de todo a proporción de viño blanco, de Godello, porque nos fai falta tamén ter reservas para que, cando veña esta colleita, ir salindo non tan prematuramente os viños como estamos facendo en novembro e decembro. Entonces, na final necesitamos superficie. Por qué? Porque hai unha demanda real do noso produto. Hasta cando chegará isto? Hai moitas incertidumbres no mercado, está dicindo todo isto, o animal este que chegou e deu a volta ao planeta, con aranceles e demais, iso fai moito daño. E claro, non é que nos faga daño directamente a nós, pero se o entorno que temos, o entorno de produtores cercanos, de aquí ao lado, se aí estás vendendo ali un 15 ou un 20% de exportación e sobre os precios, ese viño vai ser desplazado hacia outros sitios en competencia. E, por lo tanto, todo isto, estamos nun mercado demasiado global, é difícil de facer unha expectativa de futuro. Vedes o resto de tintos,
como están desaparecendo. Bueno, pues están chegando a que sean de unha maneira casi testimonial. Pero tamén dicimos, non se perda este perfil de viños, por qué? Porque igual no futuro volvemos a cambiar o concepto e a tipología de vinos e volvemos os tintos, con o cual, bueno, pues teríamos viñas xa moi instaladas na zona e, por tanto, viños de alta calidad. En todo isto, claro, estamos nesta situación de expansión, ¿no? Pero eu quería reflejar un pouco o que vivimos tamén cos incendios e con toda esta, ¿no? O que pasou no mes de agosto. Entonces, bueno, pues motivos de o que sucedeu, nós xa habíamos contactado con esta asociación, ¿no? Firewine, que é unha asociación sin ánimo de lucro que traballa en Cataluña, que antes falaba que Cataluña son unha vez moi avanzados en moitas cousas, pero nos copian outras moitas. O sea, xa viñeran fai 2 anos, no 22, por aquí, e había un rapaz que viña ca persona que estaba ao frente de todo isto, que nos dixo, estábamos en Vilamartín, nunha sede que estábamos en obras, e se vía todo o monte. Chegaron aquí e nos dixeron, isto está para caer, tal cual. O sea, estaba para caer, por qué? Porque estaba todo o monte sin vamos a ver, o monte alto, un monte de 25 anos, xa aproximadamente todo seguido, e dice, isto vai empezar ali e acabar ali. Fai o 92, non se equivocaron nada. Entón, bueno, pues vinieron aquí, entonces isto dixeron, queremos ver esas zonas de resiliencia, o viñedo resiliente con el medio ambiente, ¿no? ¿Qué significa? Oye, que el viñedo donde esté y que pueda ser cortafuegos, pues vamos a darle unha diferenciación á zona, unha diferenciación aos viños, si queren, as bodegas estar inscritas neste proxecto. Cando chegou aquí a técnica para a valoración da comarca, que había visto un cacho, dice, pero si todo Valdeorras é un cortafuego, todo o viñedo de Valdeorras está facendo a marxen de cortafuego do monte, por qué? Porque o cultivo da vide chega hasta onde están os piñeiros. Por lo tanto, iso foi importantísimo. Co cual, mete a toda Valdeorras neste proxecto, vale? Entón, bueno, pues isto foi unha das cousas que pasan cando dice, bueno, cando se pecha unha porta, se abre outra. Eu prefería estar pechada e ter todos os montes como estábamos, pero as circunstancias chegaron e, por lo tanto, bueno, pues o que facemos é, tiña a idea, que non van mal encaminados sempre, é intentar facer un lobby de todo o tema de todos aqueles que traballan en torno a viña, en torno ao monte, para presionar, donde hai que presionar, posiblemente en gobernos e en Europa, donde podamos decir, señores, isto hai que reestructurarlo, isto hai que facer franxas de control e cortafuegos máis amplias. Unha adega me dixo que solamente lle deixaran limpar 25 metros de onde estaba o viñedo hasta o monte, non lle chegou. O sea, eu hubiéramos limpado 50 metros, pero non lle deixaron. Estos son o que temos que falar, non? O sea, da legislación que hai, hasta onde nos chega, hasta onde nos corta, e se non ten sentido, pois habrá que darlle outro formato, porque senón, isto vai volverse a repetir, vale? Isto está clarísimo. Entón, bueno, pois nesta tesitura estamos traballando tamén un pouco con esta xente, sobre todo apoiando este tipo de proxectos. Bueno, como xa veríades, esa foi a situación, claro, que tuvemos en Valdeorras. Pero para nós, o 15 de agosto, toda a colleita fora, non pensedes que o problema foi que se acabara, se quemaran parte de viñas, estimamos aproximadamente que foron 30 hectáreas as que se queimaron, non? 30 hectáreas, casi todo o godello, imaginade, non? 400.000 kilos menos que a necesidade que temos de uvas, pois foi un pau importante pasadelas, non? Claro, non se acabou aí a historia, o sea, hubo unha influencia, unha posible influencia desa masa de CO2 en todo o entorno que podía afectar aos viños. O sea, non nos chegou co impacto dese, sino que temos que ter pendientes unhos protocolos super especiais para a elaboración e, sobre todo, para o control. Analíticas de control que son moi caras, entón, bueno, pues aí, evidentemente, intentamos que os organismos nos axudaran e estamos nese tema. Entón, que foi? Bueno, pues aí hai unha molécula que pode actuar no viño, que pode ser un pequeno defecto, que pode surgir no tempo. A suerte que tuvemos é que prácticamente todos estaban limpos, os protocolos que se fixeron de elaboracións mitigaron que estas moléculas apareceran no viño. Vale? O sea, non foi solamente eso, o desastre que tuvemos, que se nos puxa todos os pelos de punta, sino a influencia e outra batalla máis que tíamos que lograr vencer para que os viños siguieran mantendo a mesma calidade. Temos que ir rematando. Bueno, pois entonces, claro, non solamente foi os viños, sino despois na poda a toma de decisións. Que facemos aquelas zonas que tuveron queimadas?
plantamos, reestruturamos, volverán a nacer na zona de produción, volverá a tener un chupón abaixo e levantamos, claro, hubo decisións, había unha adega que tiña a decisión de levantar 4 hectáreas. 4 hectáreas son 4 anos de espera a nova produción. Entón dixo, vou podar, pero se sale mal, perdo os xornales de podar 4 hectáreas. O sea, decisiones continuas e complexas, non? Al final, bueno, pues, a vide é resiliente, a vide é potente, a vide está con nós de fai moitos anos e brota, posiblemente, no 90% das vides que estaban afectadas salieron hacia arriba en zonas onde non vai haber unha pérdida de tempo de recuperación moi larga. Pero fixades, por exemplo, nesas, ese non van dar produción este ano. Por lo tanto, bueno, pues eso, a hora de dar tratamentos e a hora de facer unha viticultura profesional é moito máis difícil. Estas das zonas onde aí estaban plantexándose se levantala ou non levantala. O 90% disso todo se recuperou. Por lo tanto, bueno, isto é la leche. Bueno, eso é a foto que sabemos todos os valdorreses onde a viña para o monte e parou os incendios. Esta sí, por exemplo, é unha viña bella, xa se tocada, o 90% disso non vai ir para diante. Pero tuveron que ir a podar e, por lo tanto, bueno, pues hubo unha inversión, co cual, ao final, pues son costes. E agora que, con todo isto que temos aquí no monte, plantamos, non plantamos, podemos plantar nos alrededores, podemos tocar eso, topamos ca lei de montes, topamos ca lei de 20.000 sitios, entón, eso, habrá que pensar e sentarse e reflexionar, oye, que si estas leyes fan que nosotros podamos seguir hacia adelante, podamos plantar pues, en estas zonas onde houve incendios, ¿no? Pues, se hai inversión, se hai posibilidades, é unha maneira de recuperar que isto non se volva a perder, nin a ese monte durante moito tempo, que iso tamén é importante. Bueno, non solamente se nos ocurriu todo isto, que pola suerte, bueno, de movernos e de sair dos sitios e facer tipo de eventos destes, vas coñecendo xente dun lado e outro, e tuve unha oportunidade de conocer a Vanessa nunha ponencia, entón estaban traballando no tema dos suelos. Outro dos problemas que tíamos, que reflexionei, dice, oye, como van a quedar estes suelos despois dos incendios? Valdarán para plantar, non valdarán para plantar? O sea, esa viña vai estar influenciada por claro, todo o que baixou, a ceniza, non? Todo iso baixa, e isto vai influir cambios de pH, cambios químicos no suelo. Bueno, pois estamos pendientes de que nos den unha subvención para facer un proxecto moito máis profundo de como quedou o suelo e de como están os suelos de Valdeorras no aspecto químico, no aspecto microbiolóxico para saber se están vivos, non? Entón, bueno, pois isto o presento así rapidamente para acabar xa, é onde vemos que tanto os minerales importantes para a viña van estar aí, non hai problema ningún. Pero tamén o que temos algunha duda era se microbiolóxicamente estaban mortos, non? E todos os indicios iniciais que nos dan é que o suelo está vivo e está bastante potente, non? E, por lo tanto, bueno, o que me dicía, os suelos son moi resistentes e se está a viza aí posta, son moito máis resistentes. Por lo tanto, bueno, isto fai que ao final, digamos, que a vide en Valdeorras está con nós de fai moitos anos, debemos apostar por nosos produtos, por nosos viños, debemos consumirlos porque temos unha calidad excepcional. De acordo? Pois moitas gracias.